Chegamos á proba definitiva do programa ese minuto final. Hoxe con Marta de Ourense, que vive na Coruña e que leva a gala lá por onde vai. Sí. A ver, por todo alto e vamos, e de bandeira, vaya. Fantástico. E se os que están na casa tamén queredes ir presumir da vosa vila, da vosa cidade, do voso pai, do voso oficio, da vosa irmá, xa sabedes, atrápame se pode, 618-388-087. E ademais, podes levar un bote que hoxe xa está en 32.000 euros. Case nada. E poden ser para unha nai e para un fillo, por acá, ven aí en Australia, en Nova York, en Praga, onde les queiran percorrendo o mundo, pero para iso habrá que acertar preguntas. Como sabes, Marta, basta enfrontar a 5 delas e por cada acerto recibirá 100 euros. Se crava o pleno, se acerta as 5 preguntas, levaría o tal do bote, esos 32.000 euros. E hoxe, as categorías que hai en xogo son estas que ves: natureza, países, acrónimos, galegos e deportes. Preparada, Marta? Sí, preparada. Pois veña, moita sorte. E tempo. Natureza, cal é o país coa maior reserva de petróleo do mundo? Venezuela. É correcto. Países, en que país se atopan os cantís de Moher? En Alemania. Paramos o tempo. Comezamos ben, acertando a primeira. Veremos se Alemania é o país no que están eses cantís de Moher. De momento 100 euros xa son teus. Imos ver como continúa a rolda. 48 segundos por diante. Isto pinta ben, Marta. Continuamos? Pois sí, veña, adiante. Concentración e tempo. Non é correcto. Acrónimos. Que significa o acrónimo da enfermidade coñecida como SIDA? Síndrome de inmunodeficiencia adquirida. É correcto. Galegos. Que escritora e debuxante alcanzou gran popularidade hai 100 anos coas súas cousas da vida? Castelao. É correcto. Deportes, como se chama a túnica negra que lle puxeron a Messi antes de entregarlle a Copa do Mundial de 2022? Capa. Paramos o tempo. Paramos o tempo. Madre mía, vaya estirada de Marta. Parabéns. Normal que se aplauda a xente dentro da casa. Eu tamén aplaudo. E va aplaudirte. Estás a 2:17 segundos de levar o bote. Quédanos en países ubicar os cantís de Moher e imos ver se capa é ou non é a resposta que buscamos na categoría de deportes. 17 segundos por diante, moita concentración e tempo. Non é correcto. Países. En que país se atopan? En cal? Suecia. Non é correcto. Deportes. Túnica. Non é correcto. Países. Noruega. Non está en Noruega. Deportes, esa capa como se chama? Esa túnica. Zapato. Non é correcto. Países. Finlandia. Noi quedámonos en Escandinavia, pero non. Ata aquí o tempo. Ata aquí o tempo de Marta, pero ben xogado. E ben intentado aí esas respostas. Faltounos Irlanda. Os cantís de Moher están en Irlanda, onde está ese fermoso escenario. E en deportes é Vist, esa túnica que lle puxeron a Messi antes de recibir a Copa de Campeón do Mundo, é o Vist. Inda así, moi ben xogado, Marta, máis que merecido. 3 acertos, 300 euros que van canda ela. Parabéns. Así que nada, cabeza alta e mañá máis e mellor, máis cartiños no bote. Xogaremos por 32.100 euros. E contamos con todos vos, Vémonos ata a festa.